Viaco e a Fundación Granel organizaban a finais do mes pasado unha serie de rutas creativas polos espazos fluviais compostelás. Os cativos coñecían grazas a estas actividades a contorna dos ríos máis importantes da cidade, o Sar e o Sarela. Alí descubrían a fauna e a flora a vez que desenvolvían a súa creatividade mediante a fotografía e o debuxo. Os maiores tamén tiñan cabida nestas actividades e participaban nunha visita guiada polos lugares do casco histórico de Santiago nos que a auga adquire un protagonismo especial. Grazas á arquitecta Idoia Camiragua, os participantes descubrían como eran as saídas de auga no Santiago do medievo ou como mudou todo a partir da primeira traída que chegaba a nosa cidade. Hoxe na Fundación Granel podíamos ver o resultado destas actividades, é dicir, todas as fotografías e debuxos que realizaron os cativos que participaron. Primeiramente se fixeron roteiros polo río Sarela, con actividades de recoñecemento da flora e da fauna, así como unha serie de exercicios plásticos para plasmar ben fotográficamente, como podedes ver aquí as miñas costas, ou ben a través do debuxo ou outras disciplinas, espazos determinados que elexían as participantes e os participantes nesas rutas. Unha das organizadoras das actividades, Adriana Pazos, explicaba que a Ruta da Auga serviulles os pequenos para coñecer aspectos da cidade que descoñecían a pesar de telos tan preto. Para eles foi de verdade un disfrute ou outra maneira tamén de coñecer a cidade e penso que, dende logo, eu repetiría, non? E creo que eles tamén, a experiencia, porque aunque moitos deles incluso vivían moi perto destes percorridos, o miraron e o viviron, o vivenciaron dunha maneira completamente diferente. Tamén os verdadeiros protagonistas desta exposición nos contaban todo o que se divertiron e o que fixeron. Que me gusta lo que hicimos, las actividades, los recreos están bien, pero me gustan más las actividades. Dibujamos globos, hicimos salte. E pasáchelo ben? Sí. Sí, é máis divertido que ir ao cole? Sí, fixemos un material con muchas cosas e con bolitas. Participei nas actividades que tiñamos que agarrar así os papéis que tiñan dentro un recadro para marcar un paisaxe que a nos gustase e despois eles, co seu móvil ou coa cámara, facían a foto. A exposición dos pequenos poderase visitar na Sala Lucernario da Fundación Granel ata o vindeiro 10 de setembro.